Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, neste día, martes 30 do mes de xullo, a piques de rematar este mes, imos a falarlles hoxe pois de un pleno que haberá esta noite ás 9 da noite, o remate do informativo na segunda edición. Poderán seguirlo en directo na radio e na televisión de Cerceda. E lembramosles tamén que hoxe e mañán son os últimos días, é dicir, ata que remate este mes, para anotarse nas actividades deportivas, culturais e os cursiños de informática e uso e manexo do teléfono móvil. Dentro das festas, pois falámoslles de que este sábado terá lugar a cuarta edición xa da Romaría do Agro de Rodís, da que falaremos. Están a tempo ainda a retirar os tickets, pero tamén recordaremos como foi a festa do Cochiño, con máis reportaxes ali elaborados. Falaremos do proxecto Aloumiños para maiores de Cerceda, que xa se está levando a cabo, e un corte de agua que haberá mañán, de as 8 da mañán ata as 11, en varios puntos de Cerceda e de Meirama. Tamén falaremos de axudas individuais para atención de carácter biopsicosocial e as axudas da natalidade. Lembramos que queda aínda unha quenda do campamento de verán que organiza o Concello e da ITV de Maquinaria Agrícola, que aínda queda hoxe mañán en A Silva. En canto tempo para mañán, recuperamos un pouco máis sol e as temperaturas descenderán lixeiramente. Como decíamos, hoxe martes, día 30, haberá un pleno extraordinario no Salón de Plenos do Concello ás 9 da noite, que poderán seguir na radio e na televisión de Cerceda en directo, tamén por internet, no noso canle de YouTube, e un pleno, como decimos, extraordinario ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. O primeiro punto será o acordo de participación no post-adicional 2024 desta anualidade. O segundo será o acordo de incorporar o arquivo audiovisual da sesión de actas da sesión do Pleno da Corporación. E o terceiro punto será denominar unha rúa con nome de Rafael Rodríguez Martín, Rafa, outrora director do Colexio Celso Emilio Ferreiro durante moitos anos e que, por desgracia, faleceu. De un pleno, insistimos, que será ás 9 da noite, que poderán seguir na radio e na televisión de Cerceda o remate deste informativo na edición da noite, e tamén mañán poderán seguilo o remate do informativo ao mediodía. Cambiando de tema, lembramosles que hoxe e mañán son os dous últimos días que quedan para anotarse as actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda, pero tamén os cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. Durante todo este mes, é dicir, quedan só 2 días, poden anotarse na planta baixa do Concello, no rexistro, ou se queren, por sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. Se trata, como decimos, de as actividades culturais e deportivas do Concello, que comenzan xa no mes de setembro, outubro, e que rematarán no mes de maio, xuño do próximo ano. Eso en canto ás actividades deportivas e culturais. Tamén hai cursos de informática para adultos e para nenos, así como tamén hai un taller, un curso para aprender a usar o teléfono móvil para adultos. Para anotarse, insistimos, hoxe e mañán, últimos días na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro, ou se queren, por internet, rtvcerceda.org en sede electrónica. Dentro das festas que hai no noso Concello, queda agora este sábado, a máis inmediata, este sábado, día 3 de agosto, se celebra a cuarta edición da Romaría do Agro de Rodís, no campo de fútbol municipal de Rodís. Todo vai a comenzar ás 12:30 da mañán coa sesión Vermú, amenizada polo DJ Carreira Son. Ao mediodía haberá un gran xantar popular baixo carpa coa pulpeira Luís Guerra, que terá como menú empanada, polvo a feira, churrasco, postre e café. Os precios para os asociados ao Rodís de fútbol será de 10 euros e os non asociados pagarán 42 euros.
Mañán será o último día para retirar os tickets. Poden facelo na Casa Xusto, poden retirar aí os tickets e tamén os carnés de socios para esta temporada que vai a comenzar xa, e tamén poden retirar os tickets aqueles que non sexan socios na Taberna de María ou no Bar Golán. É indispensable retiralos previamente, incluso os menores de 6 anos, que será gratis. Os menores de 16 pagarán 20 euros. Poden, en este caso, insistimos, o plazo remataría mañán, día 31, sería o último día para retirar os tickets. Despois do xantar será a entrega dos premios Compromiso coas Raíces. Ás 6 da tarde hai sorteo espectáculo, ás 7 da tarde a actuación musical de JC Music e a partir das 9 sesión fin de festa co DJ Carreira e amigos. Todo está organizado pola Asociación Carballo Jordo e o equipo de fútbol Rodís, o Rodís Fútbol Club. Eso será, insistimos, este próximo sábado, día 3, cuarta edición da Romería do Agro de Rodís. Están a tempo a retirar os tickets, en calquera caso tamén poden disfrutar de toda a festa que ali se vai a organizar. E tamén imos a retomar o cochiño, porque tivo lugar este pasado sábado 27 de xullo, onte escoitábamos o alcalde, o encargado tamén de facer o churrasco, a empresa Juan Guerra, e agora imos a seguir escoitando e mirando o reportaxe con xente, veciños, e non veciños, xente en xeral, a maioría, si do noso concello, que podemos ver como tiñen as carpas espalladas por toda a zona verde do Xardín Botánico, do Parque Acuático e do Paseo Fluvial. Ali estaban celebrando e amablemente tamén conversaron con nós e nos contaban o ben que estaban pasando e que o iban a pasar. Pois isto é unha maneira de facer fuego sin ter que facer fuego no suelo, simplemente é un tubo, tes unha toma de aire por abaixo que é efecto Venturi e o alimentador por aquí que metemos o lume, ou sea, as hachas, entonces simplemente ao haber llama abaixo, polo tiro do aire, que é o efecto Venturi en sí, fai llame, cociñas encima, evidentemente. Exactamente. Patatas, uns pimentos, uns torrendos, o que queres aí, faz na sartén ou incluso unha pota pos aí. Claro. Pero bueno, para a pota xa temos o forno. Bueno, ahora contanos tamén, porque vos tedes unha intendencia aquí, un forno, vamos. É un forno casero, o sea, tamén, ¿no? Utiliza o que é a cuba do forno, sí. Onde se mete carne, patatas, o que queres meter, incluso metes un cabrito inteiro. E faz lume abaixo, isto que leva unha zona de cocción, que é a interior, leva o aislamiento, evidentemente, do arredor, unha circulación de aire do arredor, e o cierre en sí, e despois a salida de fume, desde o lume que facemos abaixo con carbón, leña, carbón. Pois contame, cantos sodes aquí na carpa? Pois en principio somos 24. Menú que tedes? Pois plomo ao forno, con patatas envoltas en papel de aluminio, e nada máis, asadas aí no forno fora. Os pimentiños, e postres e fora. E nada de beber? Non beber nada de beber? Hombre, de beber habrá un pouquiño viño tamén, non? Un pouquiño viño, unhas cerveciñas e andando. Queremos que nos conten, primeiro, por que Cabo Verde? Pois non sei, un día vimos aquí que no río había un cabo e como hai céspede verde, e daquela puxémoslle de nombre. Non tengo moita ciencia. Bueno, cantos son? Buf, somos bastantes, somos 43 este ano. 43. Sei que cando hai moita xente sempre ten que haber alguén, dúas, tres persoas que se encargan. Sí, ou algunhas máis. Sí, gracias a Dios axudamos bastante, sí, axudamos sí, bastante. Sí, entre todos, guai. Bueno, pero que son tranquilos, a música ainda baixiña. Sí. Que vos falta aquí tal comer? Sí, a comida un pouco máis tarde, cando xeamos todos, que ainda faltan. E despois, pouco a pouco, xa máis ambiente. Traemos aí unha festa, un DJ, como sempre, que últimamente todos os anos estamos traendo, e pois hasta que acabe, hasta que queira o jefe. Bueno, pues estamos noutras carpas con máis xente do noso concello, con Jenny, que queremos que nos conte cantos sodes aquí. Pois somos sobre 25, creo. 25. Somos unha boa tropa, sí. Bueno, pero aínda non empezaches a comer, No, ou si? estamos co aperitivo, campanada, co vermú. Que menú tedes? Pois temos empanada, tortilla e xamón asado con patacas. Bueno, e de beber non tedes nada de beber? Temos refrescos e, bueno, un pouco de todo. Cerveza. En este caso, canto tempo levades facendo isto, vindo aquí o cochiño sin grupo? Vindo ao cochiño varios anos, pero montando así a carpa 2. O ano pasado é este. E que tal a experiencia? Ben, moi ben. Por eso repetiche, non? Gustou? Sí, sí, sí. Bueno, tempo dicían que igual non era moi bo, pero ao final mantén. Bueno, estáse ben.
mellor así que Sí, moito calor. sí, eu prefiero así, fresquiño. Claro, tedes música, hai familias, hai xente xoven. Hasta que hora tedes pensado estar aquí? Bueno, non nos poñemos hora, ¿No? hasta que o corpo aguante. Bueno, pues estamos con Lidia e con Sonia, que acaban de darnos, por lo menos de xeito agradable, pues animamos a todos, ¿no? ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. A estas horas, Se agradece, está muy bien. pero ainda non se comer. No, hasta as 3 ou así nada. Estamos esperando ainda que veña a miña nai de traballar, entonces. Cantos sodes? 13, no, Sí, 13, somos 14, 13, somos 14, 14. Que tedes de menú? Tortillas, tortillas empanadas, Ensalada de pasta, empanada de xamón e queixo, empanada de atún, así un pouco variado, sí. Vale, de beber habrá algo tamén, ¿no? sí, vermús, De beber que non falte, eso, vamos. cervezas. Sí. Bueno, de verdad que estades moi animadas. Da gusto, ¿no? A quen se lle ocurre pues, poñer esos altavoces aquí a bailar? Ter uns micros para poder cantar. Sempre que nos xuntamos, decidimos, porque xuntámonos moito para facer cumpleaños e tal, e decidimos pois coller o que é un karaoke e levámoslo por aí ás festas, porque polo menos animar un pouco, xa que a xente non se anima nada, máis que na orquesta. Pues nada, pues acabarán pagando pues, para que animen. Ojalá. Ojalá, moi ben, a verdad. Cambiamos de tema, despois de falar de festas, falamos do proxecto Aloumiños para maiores de Cerceda, do que vimos xa falando. O Concello de Cerceda traballará conxuntamente co Sergas e co Colexio de Educadores Sociais para botar a andar o proxecto Aloumiños, que se realizará no Concello de Cerceda, igual que noutros concellos do rural. Este programa é para maiores, donde unha educadora social estará á súa disposición para contribuir a mellorar a saúde dos veciños e fortalecer os lazos sociais por medio de actividades como xuntanzas, andainas, conversas e demais. O proxecto xa comenzaba este pasado luns, en teoría comenzaba xa este pasado luns, día 29, en Meirama e en Crobas, aínda que por motivos en este caso de motivos de organización, non se puderon facer e serán retomados no vindeiro mes as actividades de Meirama e en Crobas. O martes, é dicir, hoxe, tiña lugar esta reunión, esta xuntanza na Silva en Rodís. Mañán mércores, día 31, vai a ser en Queixas, ás 10 da mañán, en Cerceda, será ás 11:15 no edificio do Museo do Moucho e no Piñeiro, no local social do Piñeiro, ás 12:15. Poden achegarse ali, é gratuito, poden achegarse ali mañán e anotarse e disfrutar deste proxecto Aloumiño para maiores. Haberá tamén almorzo e diferentes actividades, todas elas son gratuitas. Se queren tamén incluso poden anotarse previamente nos servicios sociais chamando o teléfono 981 68 60 68. Falámosles agora de un corte de agua. A empresa concesionaria do Servicio de Aguas en Cerceda, Espina e Delfín, nos informan que mañán, día 31, se vai a interrumpir o servicio de agua na Fontaíña, en Seoane, en Piñeiro, na Costa e no Esperón. Será dende as 8 da mañán ata as 11 da mañán para reparación de averías. Así que teña moita precaución con aqueles electrodomésticos que precisen da agua, lavadoras, lavavaixilas, etc., que en este caso poden averiarse se os teñen funcionando durante corte de agua. Insistimos que o corte de agua é mañán, día 31, de 8 da mañán a 11 da mañán, para reparación de avería. Repetimos os lugares afectados segundo nos di Espina e Delfín. Son a Fontaíña, Seoane, Piñeiro, a Costa e o Esperón. Se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono 626 986 943. Cambiando de tema, falámosles de novo desas axudas individuais que o Concello vai a outorgar e outorga aqueles que o soliciten para atención de carácter biopsicosocial para menores nesta anualidade. Teñen de plazo ata o 31 de outubro para solicitala e son axudas individuais de pago único de 300 euros para atención de menores con trastorno do desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelos, derivados de discapacidade ou de dependencia, en calquera caso, ou da consulta. Así que den solicitala, as bases están publicadas na páxina web do Concello de Cerceda e, se non, calquera dúbida no teléfono de Servicios Sociais no 981 68 60 68 e solicitala, poden facela no rexistro ou por sede electrónica. Ou igual,
que as axudas á natalidade, que están convocadas xa dende principios de ano, axudas para a natalidade, para o fomento da natalidade e asentamento poboacional que o Concello otorga nesta anualidade. Esta convocatoria ten como obxectivo, insistimos, que axudar económicamente as familias do Concello de Cerceda que tiveran un neno por nacemento, por adopción ou por acollemento ao longo deste ano 2024. Unha axuda de 300 euros. Poden solicitala ata o día 30 de novembro. Poden facelo na planta baixa do Concello no rexistro ou por sede electrónica. Lembren que tamén as bases atoparanas na web municipal www.cerceda.org. En canto ao campamento de verán, o Concello de Cerceda que organiza este campamento de verán, queda só unha quenda para que rapaces ao longo da época estival podan ter alternativas de ocio, incluso tamén, evidentemente, a conciliación da vida familiar e laboral. Son nenos, dirixido a nenos e nenas escolarizadas ata 14 anos. Hai un horario de 9 da mañán a 2 e outro ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O campamento que se desenrola na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico aínda ten pendente de celebrar a última quenda, que sería a cuarta, que vai do 7 de agosto ao 21 de agosto. Do 7 de agosto ao 21 de agosto, o precio por quenda é de 50 euros e de 70 para o horario ampliado. E se queren que incluye o almorzo, e se queren pois, os segundos irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Se queren anotarse e inscribirse poden facelo na planta baixa do Concello, no rexistro ou a través dos servicios sociais. Quedan aínda pois hoxe e mañán para que a ITV de Maquinaria Agrícola que está no campo da Feira da Silva pase a revisión da súa maquinaria agrícola. Se alguén quere, pode achegarse ali a ver se aínda queda praza ou se non por teléfono 902 30 90 00 ou en sicitv.com, nesa páxina web. ITV de Maquinaria Agrícola aínda queda hoxe e mañán na Silva. En canto tempo, mañán continuaremos influenciados polo anticiclón con ventos procedentes do Atlántico que traerán tamén moita humedade en forma de néboa á costa. Aínda con aire frío en capas altas da atmósfera. Isto pode traer algo de inestabilidade que pode ser trebuento. Teremos brétemas prácticamente en todo o litoral e os teus estarán máis abertos no interior. Pola tarde vanse abrir grandes claros na costa e iríanse retirando esas brétemas porque tamén cambia o aire, o vento cambia a dirección norte e pode, en este caso, as temperaturas mañán si van a sufrir un lixeiro ou moderado descenso, especialmente no litoral, debido a esas brétemas. Os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste cambiando norte xa a final do día. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.